tal? Son Antón Leiva, produtor musical. Estiven te escoitando e creo que tes moito talento. Gustaríache traballar comigo? Moitas grazas, pero non creo que estes para tanto. Si, muller, feme caso, levo os mellores deste país. Coñeces a Lucía do Incio? Non, a verdade que non. Non, claro que non a coñeces, porque a leva Ignacio Vilamor, maldito fillo de puta. Mira, escoítame, comigo podes chegar moi lonxe. Poderías chegar a actuar no programa de Juan y Medio, e de aí a festa do cocido de la Liña, as mellores discotecas de Marina Dor. Non sei, pero ese non é o meu mundiño, A dúa vez fixeches un trío? Non, prefiro tocar eu só, a verdade. Quem está falando de música? Mira, sabes o teu problema? Tes un instrumento moi grande, tapache moito o corpo. Deberías buscar un instrumento máis pequeno, deberías tocar espida, explorar outros campos, chegar a novos lugares. Voxe facer unha demostración. Pero, muller, onde vas? Cuidado, señor! Alguna vez pensastes en dedicarvos ao fútbol profesional? Saia guapo, estou guapo. Sí. Vale, pois cando cairas. Entramos en 5. Estamos aquí na localidade morracense de Vilanova para contarvos un trágico suceso que ten co corazón nun puño a toda a vila. Dous rapaces de 8 e 9 anos desapareceron. Temos connosco a única testemunha que pode contar algo, algunha pista que poda dar pé a topalos. Él é Miguel Calcaño. Miguel, que podes dicir deste suceso tan horrible? Eu estaba paseando pola praia, porque veño todos os días a pasear, non? E nada, estaban os dous rapaces, os dous pícaros, xogando a pelota, e en un determinado momento, pois, meteronse na auga e dixeron, va, imos a ver quen chega nadando antes ao horizonte e volver, e non volveron xa. Esta pelota é o único que nos queda deles. Como poden ver, durísimas declaracións de Miguel Calcaño. Seguiremos informando. Eu son Hilario Piñeiro e isto é Galiza Directo. Vale, cortamos. Sí? Ajá, vamos correndo. Unha cabaza de 2 toneladas en Coristanco, vamos. Sí.